Benvidos ao terceiro día da Muiñeira da Laracha. En primeiro lugar, queremos agradecer a todos os grupos de asociación que hoxe estades aquí celebrando con nós o noso terceiro día da Muiñeira. Agradecer tamén a todo o público aquí presente a vosa compañía tan importante para todos os que organizamos este evento, brindándonos, como sempre, o vosso apoio incondicional. Agradecer tamén o seu apoio ao Concello da Laracha, o cal cada ano nos facilita todos os recursos posibles para poder celebrar o Día da Muiñeira. A todos eles e a todo vos, de novo, grazas e benvidos ao día. Un fortísimo aplauso. Este ano, ademais, é un ano especial, un ano no que a nosa cultura, a nosa música e a nosa tradición leva un recoñecemento moi importante. Pois sí, porque este ano o Día das Letras Galegas foi dedicado a todas as nosas cantareiras anónimas que foron precursoras coa súa sabedoría do patrimonio oral galego. Mulleres que, sen saídas das aldeas, foron quen de guardar e transmitir de xeración en xeración a nosa identidade a través de cantos, de coplas, de regueifas, de aturuxos. Grazas a elas, Galicia ten unha voz propia, chea de emoción, de forza e de memoria. Este recoñecemento é tamén un acto de justiza histórica. Polo tanto, este ano non só celebramos a palabra escrita, senón tamén a palabra cantada, a palabra sentida, a vivida. Un ano histórico que lle dá voz e visibilidade a todo o noso patrimonio oral. Por iso, que viva a nosa lingua, que vivan as nosas cantareiras e que viva Galicia. Un forte aplauso para todas elas. Pois ben, falando de cantareiras, a muller da que nos imos falar agora, ou mellor dito, a muller que nos vai falar agora, é ben conhecida por todos nós. Pois sí, seguro que a vistes nos cartéis que hai pola rúa, representando as nosas cantareiras galegas. Pero non só iso, é que ademais, ela leva toda unha vida ligada á música e ao folclore. É mestra de pandeireta e canto, ven de sacar varios temas en galego, tanto en solitario como acompañada de artistas como David Salvado, é unha das grandes transmisoras da música oral galega. Hoxe ven a dar o pregón do terceiro día da Muiñeira, Franci González. Un forte aplauso para ela. Boa tarde a todas e a todos a este terceiro día da Muiñeira da Laracha. Gracias.
Eu son Franci González e supoño que moitas e moitos de vós xa me coñeceredes por cantareira e pandereteira. Aínda que a min gustame máis definirme como transmisora oral, xa que realmente na miña vida profesional adícome a transmitir tradición, cantos e cultura que fun aprendendo ao longo da miña vida de todas as mulleres coñecedoras dos cantares e xeitos de tocar. Cultura que este ano celebramos de forma moi especial, xa que o Día das Letras Galegas foi dedicado ás mulleres que consagraron e transmitiron a nosa música e canto a través da oralidade, da que me sinto partícipe e responsable da súa transmisión. Cando a Asociación Santa María de Torás se puxo en contacto comigo para propoñerme ser a pregoeira no día de hoxe, de inicio puxeme un pouco nerviosa ante a responsabilidade, porque considero que sempre se me deu mellor cantar que falar en público, pero con moita ilusión aceptei e puxenme máis a obra. E viñeron á cabeza todas aquelas cousas que tanto me unen a Laracha. O inicio desta intervención é unha delas, o cantar de Montemayor. Cantade, nenas, cantade, cantade todas a unha, que o cantar e o bailare non é deshonra ninguna. 4 versos tan sinxelos que falan da feminidade, sonoridade, baile e diversión e de orgullosas que debemos sentirnos da nosa tradición para disfrutala, mostrala e transmitila. E foi precisamente este Concello da Laracha un dos primeiros que visitei cando comecei o meu labor de recollidas, alá por mediados dos anos 80. Foron moitas as visitas xunto coa Asociación Xudío Xiradela a que eu pertenzo, a lugares como Montemayor, Santa Margarida, San Román de Cabo Vilaño, Oxán, Caión e outros moitos. En todos eles fomos recibidos con moito cariño e sempre moi ben tratados. Síntome tamén moi vinculada a este concello polo feito de que esta asociación, Santa María de Torás e a miña querida Xiradela comezaron a camiñar case no mesmo momento, a principios do ano 80. Torás no 81, se non me equivoco, Xiradela no 82, e sempre foron moi ben levadas, participando eles dende hai anos no Día da Muñeira que celebra Xiradela, coincidindo en actuacións co grupo de danza, e seguimos mantendo moi boa relación. Hai unhas semanas estiven no colexio Tero Pedrallo, grazas a Ana Carnota, ensinándoles aos nenos e nenas parte desa cultura propia que pusimos. Foi unha experiencia maravillosa, que ben o pasamos, cantamos, tocamos, bailaron, e teño que dicir que roubaron o corazón. E contáronme que remataron cunha foliada increíble por todo alto. Que felicidade. Bueno, xa para ir rematando, na honra de mulleres como Olimpia de Montemayor, Felisa de Nigrexe, Pepa da Santa, aínda vivas, pero tamén aqueles que xa non están con nós, a señora Pura das Torres de Cillobre, Clarisa de Cancelo, a señora Genara de Soutullo, e moitas das que non coñecemos os seus nomes. Cantemos e bailemos e sexamos transmisoras dos seus saberes, facendo presente esa tradición e conservándola para os nosos descendentes. Xa para rematar, quero agradecer a Santa María de Torás, especialmente a súa directiva. Un aplauso para todos. O convite para dar o pregón xa só que comece o terceiro Día da Muñeira de Laracha. Grazas a todos a todas e... Bailade, nenas, bailade, facendo o corazón forte. Bailade, nenas, bailade, facendo o corazón forte. Que o tempo da mocedade non vos a durar de cote. Que o tempo da mocedade non vos a durar de cote. Ai foliada, riscan as pandeiretas pola Laracha, ata Torás, ata Santa María quere bailar. A bailar todos, viva o baile! Gracias.
Gracias, Franci, por tan bonitas palabras. Y eso para ti, de parte de Canon de Barina. Un fuerte aplauso para Franci, por favor. Muchísimas gracias de nuevo, Franci, por acompañarnos en este día tan especial. E tamén, aproveitando a súa presencia aquí, queremos anunciarvos que o 28 sábado 7 de xullo, que xa non falta nada, celebraremos o noso 44 aniversario, onde contaremos coa actuación en directo de Franci González e David Salvado. Unha gran festa para celebrar todos xuntos o noso aniversario, como cada ano, en vez deste ano lanzado un chisquí. E bueno, será en 2 semanas o 7 de xuño. Será na Praza do Concello, a partir da 1:30 do mediodía comezaremos cunha gran sesión vermut, a que estades todos máis que convidados. E aí, alrededor das 2:30, comenzaremos coa gran churrascada, que por certo, se tenéis os tickets anticipados á venta. Podedes mercados nos comercios do Concello como Proitaría Sandra, Parrillada Buenos Aires ou na Librería García. Estarán ali na porta da Biblioteca Municipal, temos unha compañeira que está vendendo tickets, por se vos queredes acercar a coller o vosso, correde porque se están esgotando. Ide mercando os vosos tickets, porque a festa que nos espera o vindeiro sábado 7 de xuño vai ser moi grande. Ademais, o prezo dos tickets é de só 16 €, incluindo o churrasco, a bebida, o postre e o café. Eu, dende logo, non o pensaría moito, É un líder que sabe esgotarse. E tamén dicir que haberá carpa, e a partir das 6 unha gran foliada na que cantarán tamén numerosos grupos que virán para amenizar a festa. Animádovos a oír. E agora sí, todos preparadísimos porque comezamos a bailar. Imos explicar a mecánica de hoxe. Para iso necesitamos a axuda do noso grupo de gaiteiros, os que imos recibir cun fortísimo aplauso. Bueno, están subindo os nosos gaiteiros e eles van nos interpretar a Moñeira de Molete para que todos os participantes que estades aquí presentes bailedes ao seu son. Pero tranquilos, que para ir afrouxando os nervios, primeiro os outros gaiteiros van cantar a pesta que vos vayades familiarizando con ela e despois si comezamos a bailar. Despois volverán a tocar a Moñeira de Molete, 3 veces máis, cada unha con 4 puntos e 5 voltas. Fácil, verdad? Pois veña, imos pola primeira. Recórdovos que desta non é preciso bailar. Imos descoidados. Un forte aplauso para eles, por favor. Vale.
Pois agora sí, bailadores e bailadoras, preparados, porque é o vosso turno. Gaiteiros listos, bailadores e bailadoras en posición, e o público a animalos. Forte aplauso para eles. E tanto, imos dicirle aos bailadores e bailadoras que recitan, que respiren e collan forzas para a seguinte volta. E mentras, aproveitamos para dous avisos. O remate da terceira volta precisamos que unha parella representante de cada agrupación se vai acercando este área para recoller un pequeno detalle que vos teño. Decirles tamén que o remate da terceira volta da Muñeira, algún dos grupos que nos acompañan hoxe realizarán unha pequena actuación sobre o escenario. Así que non vos vaiades. Ademais, actuarán un dos grupos da Asociación Cultural Santa María de Torás. Pero non só iso, habrá algunha sorpresiña máis. Eva, imos coa segunda volta. Eu penso que os bailadores están listos, non? Adiante!
que xa só queda a última volta. Antes de ir con ela, queremos recordaros que todos os aquí presentes, o vindeiro sábado 7 de xuño, a Asociación Cultural Santa María de Torás celebrará o seu 44 aniversario cunha gran festa. Eu diría que é máis grande ata ahora. Pois sí, porque dende a 1 do mediodía da tarde na Praza do Concello arrancaremos cunha gran sesión vermú aberta a todo o público. Logo churrascada, que xa está na xiqueta venta. Despois foliada a partir das 6 da tarde. Actuación en directo de Francis e de David. Unha festa que non vos podedes perder. Animamos a todos a ir, o día non defraudará. A ver, Eva, que estes bailes desexando bailar de novo? Pois imos a logo a última volta muñeira, bailadores e bailadoras, gaiteiros e público, todos preparados. Un forte aplauso para animar esta última volta. Felicitacións a todos os grupos, de verdade, moitas grazas de novo, fixeste no genial, así que este aplauso vai para todos vos. E imos dar paso agora a entrega de detalles. Lembrad-vos tamén que temos unha pequena merenda preparada para todos os bailadores e bailadoras que participantes hoxe aquí no terceiro día da Muñeira da Laranxa. Os representantes de cada grupo podedes acercarvos á porta da Biblioteca Municipal para que tegan merendas. E vamos coa entrega de detalles, que xa están os representantes de cada asociación preparados para este día. Para facer a entrega dos agasallos, recibimos en representación da Asociación Cultural Santa María de Torás ao vicepresidente Valentín Felipe. Un forte aplauso. A
ao alcalde do Concello da Gracia, José Manuel López Varela. Un forte aplauso. E a Marina Torrado, profesora da Asociación de Santa María del Toral. Un forte aplauso. Bueno, vexo que tenemos por aquí a los representantes, así que vamos a recibir a primeira parella da Asociación Cultural Némez de Carballo, que hoxe viñeron con nada menos que 6 grupos. Entrega o detalle Valentín, vicepresidente da Asociación Cultural Santa María de Tras. Un forte aplauso. Agora damos un forte aplauso á parella que ven en representación da Asociación Cultural e Deportiva Carcaxía, de Seaia Pica. Seaia. Entrega do detalle na man de José Manuel López Varela, alcalde do Concello de Lara. Un forte aplauso para eles. Un aplauso al señor Tamopos. E agora recibimos a parella da Asociación Juvenil Xiradela, de Arteixo. Para a entrega do detalle, Marina Torrado, a profesora da Asociación. Un aplauso para os Necos de Xiradela. Recibimos agora con outro gran aplauso a Asociación Folclórica Ancoradoira, que nada os 3 anos do Día da Muñeira estarán acompañándonos. Entrega o detalle Valentín. Un forte aplauso. Parella, representante da Asociación Cultural Terra de Sena, de C, que por certo actuarán a continuación sobre o escenario, así que agardade para velos. Entrega o detalle José Manuel López Varela. Un aplauso para eles. Recibimos con outro aplauso a parella representante da Asociación Cultural Malante, de Malpica, que trouxeron nada menos que a 3 grupazos hoxe. Entrega o detalle Marina Torrado, outro forte aplauso. É o turno agora de recibir a Asociación Cultural e Deportiva Garrolaxe. Entrega o detalle Marina Torrado. Un forte aplauso. Agardan tamén agora o remate da entrega de premios. Entrega do detalle da man do alcalde. Un aplauso. A ver, trouxeron un pen, e que pasa? Agora sobe a recoller o detalle a Asociación Cultural Queiroga de Paio Saco, os nosos compañeiros que hoxe tamén viñeron como cada ano e con nada menos que con 3 grupos. Entrega da man de Valentín. Un forte aplauso. Agora recibimos a parella representante da Asociación Cultural Santa María de Toral. Entrega o detalle Marina Torrado, un forte aplauso. Aquí,
pareja de hecho. Son De pareja de novo, hecho. agradecer a todas as agrupacións que hoxe viñestes celebrar o Día da Mineira na Laracha connosco. Moitos algúns concellos non tan próximos e a todo o público aquí presente. Pero a festa ainda non acaba, como ben dixemos antes, algúns dos grupos que hoxe bailaron aquí son o Cena Mineira de Morete, animarse a subir agora ao escenario para deleitarvos a todos con súa arte. Comenzamos pola Asociación Cultural Terra de Cena, de Cena. Xa están máis que preparados e preparados e vannos interpretar unha peza chamada Na Ponte do Teucro. Un fortísimo aplauso para eles. Queremos decirle al público que se puede acercar, que quitamos la valla, ¿vale? Así ve todo mejor. Ahora el turno dos seguimientos de la Asociación Cultural Prubisquina. Bailará a Xota de Versailles. Un fortísimo aplauso para ellos. Mumiñeira de Vergola, mumiñeira de Vergola, mumiñeira de Vergola.
La leche sin lactosa también está bien. Algunos dejan un poco. Es decir, que una leche sin lactosa para ir finalizando as actuacións de hoxe, como non, a Asociación Cultural Santa María de Torais pecharemos esta gran cita coa actuación dun dos nosos grupos. O Grupo Manedos, formado por nenas e nenos de 8 e 9 anos, bailará Maneo e Muñeira de Vitaño, acompañados polo noso grupo de pandereteiras de Torais. Un fuerte aplauso para eles.
E agora sí, finalizamos a actuación de hoxe. Agora subirá o grupo Fontaíña que bailará Maneo e Miñeira de Silván. Pero non queremos despedirnos sen antes agradecervos de novo a todo o público aquí presente e sobre todo a todos os que aguantastes aquí ata o final o vosso cariño e a vosa compañía. Grazas tamén a todos os participantes no día de hoxe, a todas as agrupacións que viñestes hoxe ata aquí, xa que para os que organizamos este evento é moi importante para nós a vosa participación. E agradecer tamén enormemente a la voz directiva da Asociación Cultural Santa María de Torás que traballou arreo para que todo saíse ben. Agora quedades co grupo Fontaíña. Un forte aplauso e gracias a todos.